demostra que é un profesional da mentira, unha vez máis. Cando fala, sí, sí, no, no, cando fala de que os partidos da oposición criticamos os profesionais, de onde os saca o señor Balseiro? De onde os saca que nos criticamos os profesionais? De onde saca eso? Eso é unha mentira. Unha mentira que repetiu varias veces. E os que minten moitas veces son mentireiros, claro que sí. Claro que son. E poñer vídeos do señor Balseiro á sociedade galega sería denigrar o exercicio da política. Con estas intervencións das que nunca fala do asunto e o único que fai é votar insidia sobre os demais. Mire, o que acaba de facer aquí é unha burla aos traballadores que están no Parlamento. Eu convido a que veña a falar con eles. Cando os gaba que son moi profesionais, que o fan moi ben o seu traballo, pero en cambio non lle dan nin a roupa para traballar, nin lle dan os medios, e lle negan nin siquiera os compromisos asinados. Eso é unha burla. Falar ben deles e non darlle, non cumplir os compromisos, non darlle ningún material, nin as condicións necesarias para traballar con dignidade, eso é unha burla aos traballadores. E se quere, veña e falamos con eles. E fale con eles cara a cara, a ver quen critica a quen. Claro, o seu modelo é negarlles condicións, negarlle dignidade, negarlle un traballo digno a estas persoas, ter a xente traballando tres meses, ter os fijos discontinuos tendo que reclamar a xustiza, e mentras darlle negocio ás empresas de exaltos cargos da Xunta de Galicia, na Tutecnia e na ER, e contratarlle a dedo 12 contratos de 12 millóns de euros. E eso sí que non estou mentindo. Ex altos cargos da Xunta de Galicia que crean empresas ex proceso para facer negocio co lume e despois se cambian as leis, se cambian as normativas para darles contratos a dedo. E isto que estou dicindo non é mentira, a diferencia do que din vostedes. Isto é verdade e senón demándenme. Vostede burlouse aquí dos traballadores, señor Balseiro, porque as boas palabras a eles non lles valen de nada. Veña a falar con eles, cumplan con eles, denlle condicións, denlle material, profesionalicen o servicio, un servicio que cando era público en maior grado era máis eficiente, máis barato, mellor para os galegos, e a única diferencia é que non se lle daba negocio a determinadas empresas. Nada máis e moito. Siguiente proposición é do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega.